Hoxe estou acabando as escolas, miña filla. Moi ben. Pero como di un refrán que di, dádeme un e dádeme tres, pero se na de maio non me deixes. Iso significa que cando plantan as colas en outubro, en noviembre, en diciembre, telas que cavar unha ou dúas, Ou tres ou catro. pero sin a de maio, Ai, non, a de maio non me deixedes. porque mañán sei que ven chuvia. Ai, se viñeras ter unha gozada. Eu vou a plantar as plantas todas do plantío que teño, que xa estaban demais nos cacharros, Xa. porque xa estaban grandes. Sí, que truna, pero este ano ainda non tronou entre nós, home. Bueno, tronou. Bueno, un día o caca fuche. Antes, mi madre encendías todas as luces e todas as velas cantas tiñas de candelora. Ou de algún santo, para que se foran os tronos. E deixaba de tronar ao encender a vela ao santo. Home, claro, que ás veces cando quere. Eran obedientes logo. Bueno, traballamos. Traballamos. Vamos a traballar, porque o día marcha e eu teño máis que facer, así que vamos a traballar.